esperamos non ver ao gobernador do Banco de España na sede socialista de Opino, porque esa visita significaría seguramente que o fai para dar instruccións aos seus compañeiros do Partido Socialista. En todo caso, si temos que decir que o señor Vázquez xa mellorou bastante. Antes tiña que viaxar a Madrid para recibir órdenes para saber como seguir a súa estrategia respecto do sistema financeiro de Galicia, respecto das caixas en Galicia, e agora xa son cargos nombrados polo Goberno de Madrid os que se desplazan a Galicia para decirlle a Vázquez o que ten que decirlle o que ten que facer. A verdade é que co señor Fernández Ordóñez en Vigo, en presencia do alcalde, ca previsible asistencia do señor Vázquez, só faltaría meter o alto mande do Partido Socialista en esa conferencia para ter dentro de unha mesma sala a todas aquelas persoas que parece que teñen moito interés en entregar ás caixas de aforro galego os intereses de outros ámbitos territoriales e que teñen moito interés en eliminar cualquier tipo de protagonismo do sistema financeiro galego dentro do sistema financeiro español. Certamente, si se dá esa foto do señor Fernández Ordóñez, do señor Caballero e do señor Vázquez, pois teremos a perfecta imaxe do que a estrategia para a supeditación dos intereses financeiros de Galicia a cualquier outra comunidade diferente a nosa.